Lugo móvese contra a violencia machista. Centos de persoas puxéronse en camiño contra a violencia, atendendo unha convocatoria do alumnado da Fundación TIC. Isto hai que celebrarlo non un día solo o ano, eu creo que todos os días, non? Eu creo que é unha lacra desta sociedade que teóricamente é evolucionada e que chegamos, pois, que, por exemplo, na provincia de Lugo haxa 400 casos, máis de 400 casos de violencia de xénero, pois creo que dá un exemplo da magnitude deste problema. Estudantes e traballadores da TIC, usuarios do INLUGO, cidadáns de AP, representantes de institucións e de colectivos cidadáns, mobilizáronse contra a violencia machista. Participaron na marcha que percorreu o centro de Lugo. A andaina comezou na Escola de Imaxe e Son e rematou na Praza de San Marcos. Diante da Deputación, leuse un manifesto. Que a violencia machista é a manifestación máis terrorífica das desigualdades de xénero e que non respeta fronteiras nin culturas. Unha realidade estructural que afecta, segundo ONU Mulleres, a un 35% das mulleres do planeta. É o segundo ano que o alumnado da Escola de Imaxe e Son organiza esta marcha cidadá, que vai máis aló da experiencia didáctica. O máis importante, non só o que se ve aquí, que é unha práctica moi importante para os alumnos, sino o que hai detrás, o debate que se xenera nas aulas. Para min é imprescindible que a xente nova participe, porque son a xente do futuro, que ao fin e ao cabo son quenes van a transmitir todo co paso do tempo. É moi importante cerciorarse desde ben novos. O acto rematou cunha representación reivindicativa. Darlle luz, vista a toda a violencia que se está denunciar todo este tipo de violencia, xunto a unha performance donde se veía unha muller que intentaba escapar do seu maltratador. E cun fondo cheo de denuncias de violencia machista e despois nos subir a denunciar con nosas frases e deixar clara a nosa postura en contra desta violencia. Para o alumnado, a organización da marcha tamén foi unha boa experiencia didáctica. De ello surgió hace unas semanas ya, pues el hacer este evento, este camino contra la violencia, con esta performance de unos compañeros que quisieron trabajar con nosotros, y yo creo que quedó bastante bien y que los alumnos trabajaron bastante este año. Es la primera vez que organizamos un espectáculo así a gran escala. Está ben enfrentarse a pequenos problemas como nos enfrentamos para aprender, porque ao final na vida laboral é o que te vas enfrentar día a día. Pequenos problemas, está ben que ora teñas problemas para despois nun futuro sepas resolvelos con facilidade. Estamos moi contentos con este proxecto, moi animados. Xa creo que se viu o noso esforzo durante todas estas últimas semanas, que sempre nos esforzamos ao máximo. Xa aí está todo en contra da violencia de género. A marcha inclúese na campaña Lugo en Negro, que conmemora o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Para o sábado está programada a ofrenda en memoria das vítimas. Será ás 12, na Árbore da Vida, na Praza de Santo Domingo. Os actos rematarán a unha, cando se vai rodear a muralla con bandeirolas negras e instalarase un lazo de globos na mosqueira. Rompe co teu silencio. Vivir de outra forma é posible.